Hoxe queremos render unha homenaxe moi especial a unhas figuras esenciais na transmisión do noso patrimonio inmaterial, as cantareiras, as que vai dedicado o Día das Letras Galegas deste ano 2025. Da tradición oral, sino xa persoas que aprenderon en clases, non? Pois están as de Xiradela. Mercedes, pero moi boas noites. Boas noites. Dinos, que... Despois, o remate desta proxección, teremos aquí unha pequena mesa redonda, faladoiro, moderada por Pilar San Pedro, en la que intervirán Su Garrido, Monse Rivera, Felisa Segade e Rodrigo Romaní. Os que xa desde aquí lles quero agradecer a súa presencia e que lles pido un forte aplauso. Seguiremos co espectáculo de Felisa e Monse, axudádeme a cantar, eu creo que pode haber algunha sorpresiña. E calquer momento da vida tiña a súa cantiga. Por exemplo, para facer máis levadeiro o traballo. E para rematar, unha foliada, pola vila, algueirada, ruada, trouleo, xolda, serán. Como vedes, a riqueza da nosa lingua é enorme. Así que poñámosla a valor da mellor maneira que se pode, que é empregándoa. Gracias a todos e comenzamos.